Os preto de 700 pequenos que durante toda a xornada pasaron polo pabillón do Colexio Santa Baia en Boiro non quedaron indiferentes ante o gran despregamento de medios realizado pola Garda Civil para dar a coñecer o seu labor entre os máis cativos. Van a estar sobre 700 nenos visitando ao longo do día, mañán en horario de mañán e horario de tarde, pois bueno, todas as distintas agrupacións que temos aquí da Guardia Civil, desde Tráfico a Seguridade Ciudadana, os TEDx, bueno, a verdade é que é unha boa iniciativa. Os vehículos centraron boa parte da atención dos pequenos atraídos polas luces de emerxencia e os son das sereas, aínda que sen dúbida o que causou maior expectación foron as exhibicións dinámicas realizadas polas distintas unidades da Garda Civil. O grupo de intervención de montaña simulou o rescate e evacuación dun ferido, mentres que a unidade de seguridade cidadá amosou aos cativos como reducir e deter a un perigoso delincuente. O momento máis especial da xornada chegou da man de Bruno, que amosou as súas habilidades xunto cos seus adestradores do Servizo Cinolóxico da Garda Civil. O que procuramos facer é un par de veces ao ano unha exhibición de medios de forzas e corpos de seguridade, neste caso da Garda Civil, para que os rapaces podan entrar en contacto directo coas diferentes unidades que forman parte, bueno, pois do traballo do día a día da Garda Civil e ao mesmo tempo, bueno, pois podan disfrutar de maneira festiva dunha xornada especial que ademais hai que recordar que ten tamén carácter solidario porque a través desta exhibición os rapaces aportan alimentos, neste caso 600 kilos de alimentos que a través de Cáritas irán ás familias, bueno, de maior vulnerabilidade desta comarca, non? Esta exhibición enmárcase no Plan Director de Convivencia Escolar mediante o que as forzas e corpos de seguridade do Estado colaboran cos centros educativos para previr e concienciar os máis pequenos en temas como acoso escolar, adiccións ou o seu posicionamento nas redes sociais.